Bueno, bo día a todos. Hoxe estamos convocados para outra sesión extraordinaria urxente do Pleno que vos vai explicar o secretario. Creo que xa vos lo explicou por teléfono antes de convocarvos, pero bueno, eu creo que é bon que vos lo explique outra vez, sobre todo para que seipamos por que se motiva este Pleno extraordinario e urxente, que non é, bueno, cuestión de plazos, é cuestión tamén de formato e de formalidades con respecto ao Concello de Pontedeume, que é o que motiva este Pleno, o convenio que vamos a asinar con eles. Entón, doulle a palabra ao secretario para que explique o motivo. Hola, bons días. Bueno, o motivo da urxencia, da ratificación da urxencia, é o prazo que hai para facer este acordo. Como é un convenio entre os dous concellos, Concello de Miño e Pontedeume, normalmente os convenios que facémolos por resolución da alcaldía. Neste caso, decidiuse que se fixera por acordo plenario, e unha vez que o Concello de Pontedeume o fai por acordo plenario, nós témolo tamén que facer por acordo plenario. Entón, o prazo para poder presentar a documentación da subvención, non perdela e tal, finaliza o venres desta semana. Vale. Entón, eso é o motivo que é extraordinario, urxente, para poder cumprir cos prazos, porque se a maiores de ter que vir facer este acordo despois van a ratificar os alcaldes de Miño e Pontedeume na notaría. Entonces, como sí que non nos daba tempo a poder pedir a subvención, que é unha das documentacións que hai que achegar. De feito, na documentación, na proposta da alcaldía que iba expresado que por mor dos prazos e demais, vale, era por este o motivo. Que podíamos facer en ordinario, se non tuvera que ir o alcalde a notaría, eso dábanos tempo. Digo en ordinario, en extraordinario sen ser urxente, podíamos facela como tal, pero senón polo plazo de ter que ir a notaría non nos dá tempo. Vale. Sí. Entón, máis que, quero dicir, non é porque neste caso non é culpa casi, non é do grupo de goberno, senón pola gestión en sí do procedimento. Sí, bueno, basicamente que o Concello de Pontedeume decidiu aprobalo en pleno. Nos este tipo de convenios, como sabedes, normalmente aprobámoslo por resolución e incluso a veces o ratificamos logo no pleno, pero lóxicamente ao aprobalo en pleno o Concello de Pontedeume nós tamén o temos que aprobar en pleno, e depois se dá a complicación añadida de que nos isto normalmente sempre dá fe o secretario dos acordos adoptados, pero parece ser que en Pontedeume decidiu a secretaria que tiña que dar fe ao notario. Entón, bueno, pois temos que, como é de interese de ambos os dous concellos chegar a este acordo e, sobre todo, chegar no prazo para solicitar a subvención, pois, bueno, pois temos que facer todo isto de novo. E daquela aproveitamos tamén, como isto é unha cuestión meramente de trámite, termina o plazo o 4 de abril, tamén metemos o segundo punto, que é o da ratificación da prórroga do convenio para a loita contra a Vespa virutínica. Logo falamos, non? Bueno, entón, unha vez explicado este tema, o primeiro sería ratificación da urxencia. Non sei se queredes comentar algo. Bueno, pois entón votamos votos a favor da ratificación. Entón, votos a favor somos 10 persoas, non? Se aproba por unanimidade. Vale, pasamos ao punto número 2, que é a agrupación do Concello de Miño e o Concello de Pontedeume para tramitar conxuntamente os proxectos no marco das estrategias de desenvolvemento local participativo, EDLP, aprobados polos grupos de acción local do sector pesqueiro, GALP, no marco do Fondo Europeo Marítimo de Pesca e de Acuicultura 2021-2027. Dou lectura á proposta. O Concello de Miño e o Concello de Pontedeume están interesados na participación na convocatoria das axudas recollidas na orde de 12 de febreiro de 2025, pola que se establecen as bases reguladoras para a concesión de axudas para proxectos ao abeiro das estrategias de desenvolvemento local participativo, aprobadas aos grupos de acción local do sector pesqueiro, GALP, no marco do Fondo Europeo Marítimo de Pesca e de Acuicultura 2021-2027, e polas que se convocan as correspondentes ao ano 2025. Publicada no DOC o 21 de febreiro de 2025. A actuación que se pretende realizar é un proxecto conxunto no Castro de Centroña, situado entre as parroquias de Perves, Miño e Centroña, Pontedeume, co fin de fomentar o patrimonio cultural mediante actuacións de conservación, divulgación e posta en valor dos ditos elementos do patrimonio cultural, e sendo desta forma as actuacións que se pretenden levar a cabo unha competencia propia dos concellos, a vista do artigo 25.2m da Lei 7/85. Reguladora das bases do réxime local, promoción da cultura e equipamentos culturais. Bueno, sabedes que ali
hai moitos indicios de que hai un castro que, bueno, pues, o que se trata é de recuperar esa estrutura, ese ben. O obxectivo da presente agrupación voluntaria de ambos concellos é de mellorar a eficiencia de xestión pública mediante a cooperación administrativa, nomeando un único representante para o relacionado co procedimento de solicitude, seguimento e xustificación da subvención de que se trate e a coordinación posterior de ambas entidades na execución das diferentes actuacións do proxecto de que se trate sobre a totalidade do ámbito. Tendo en conta que a Lei de Bases de Réximen Local establece como un principio para a relación interadministrativa para a efectiva coordinación e eficacia administrativa a coordinación e cooperación das administracións públicas para o eficaz cumprimento das súas tarefas. Queda desta forma debidamente acreditada a xustificación de que é máis conveniente e eficiente realizar actuacións no ámbito indicado de forma conxunta entre ambos municipios. Tendo en conta o establecido na normativa de aplicación, isto é a Lei 7/85, reguladora das bases de réximen local, e a Lei 5/97 de Administración Local de Galicia, considerando establecido no artigo 21, 22b, 2b, 47.2 e 47.2h, 2g e 2h, da Lei 7/85, reguladora das bases de réximen local e normativa concordante, atendendo a que o acordo das agrupacións sería unha documentación a achegar coa solicitude dentro do prazo de presentación de solicitudes e tendo en conta a tramitación para a aprobación dunha agrupación e o prazo de presentación de solicitudes, esta alcaldía propón ao Pleno Municipal o seguinte acordo. Primeiro, aprobar o acordo de agrupación do Concello de Miño e o do Concello de Pontedeume segundo o literal que a continuación se transcribe. Bueno, aquí se transcribe o literal donde o acordo que vamos a asinar, que é o acordo para as agrupacións de entidades, está en castelán, se establece as reuniones, bueno, se reúne o alcalde de Pontedeume, o alcalde de Miño, se expoñen que as partes desexan constituir unha agrupación de entidades sin personalidade jurídica en el marco de las ayudas que en su caso se convoquen para proyectos al amparo de las estrategias de desarrollo local participativo aprobados por los grupos de acción local del sector pesquero en el marco del Fondo Europeo Marítimo de Pesca y de Acuicultura 2021-2027. Bueno, aquí veñen as cláusulas, o obxecto, a validez, as obligacións das partes, a organización interna do grupo. Bueno, na organización interna do grupo o que se fai é que se identifica o alcalde de Miño, neste caso na miña persoa, como representante o agente único del grupo, con poderes suficientes para cumplir as obligaciones que como entidade beneficiaria le correspondan. É dicir, o Concello de Miño vai asumir todo o que é o papeleo, a tramitación, a solicitude, bueno, e daquela se me nomea a min como o representante a este sentido. Bueno, aquí tamén ven exposto o apartado quinto, os compromisos de implementación e presuposto, o sexto, responsabilidade, indemnidade e confidencialidade entre os participantes, dentro deste apartado sería a responsabilidade, a compensación, a confidencialidade. Despois o punto sétimo sería a propiedade dos resultados. O octavo, derechos de difusión, utilización e acceso aos resultados de la actividade subvencionada. Noveno, protección de datos. Décimo, jurisdicción competente. Bueno, polo tanto, isto firmaríamos o alcalde de Pontedeume e eu mismo. E segundo, nomear representante da agrupación ao alcalde presidente do Concello de Miño para a presentación da solicitude para realizar o resto de comunicacións e trámites en nome da agrupación, tanto no procedimento de solicitude como na fase de seguimento e xustificación da axuda no seu caso. Terceiro, dar traslado do presente acordo ao Concello de Pontedeume para os efectos oportunos emprazando para a asinatura do convenio de cooperación segundo o literal recollido no punto primeiro do presente acordo. Cuarto, facultar ao alcalde presidente do Concello de Miño para a asinatura de canta documentación se derive do presente acordo. E quinto, publicar o presente acordo no portal de transparencia da sede electrónica para os efectos da publicidade activa. Bueno, este é o tema. Como vedes, ao final, o proxecto o vamos a levar a cabo tanto na parte de Miño como na parte de Pontedeume, entre os dous concellos, pero quen vai levar a carga administrativa de toda a solicitude, xestión e logo xustificación da obra, das actuacións, pois vai ser o Concello de Miño. É algo parecido ao que facemos cando os obradoiros, vamos, máis ou menos parecido. Bueno, non sei se queredes comentar algo. Bueno, entón votamos. Votos a favor? Entón, aprobámoslo por unanimidade. E pasamos ao punto seguinte, que é o punto 3, que é a adhesión ao convenio de colaboración entre a Vicepresidencia Primeira e Consellería de Presidencia, Xusticia e Deportes e a Federación Galega de Municipios e Provincias, FEGAM, para a coordinación de actuacións no desenvolvemento do Programa Galego de Vigilancia e Control frente á Vespa Asiática, Vespa Velutina, no ano 2025.
A proposta é a seguinte: logo de ver o convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia e FEGAN para a coordinación de actuacións no desenvolvemento do Programa Galego de Vixilancia e Control fronte á vespa asiática, vespa velutina, logo de ver que o dito convenio supón continuar cos compromisos asumidos no ano 2020 para garantir a realización das actuacións necesarias que permitan a contención e o seguimento da vespa velutina, tendo en conta que esta afecta principalmente a produción apícola e tamén a biodiversidade e seguridade cidadá, logo de ver canto antecede esta alcaldía propoña o pleno logo do ditame da Comisión Informativa de Asuntos Xerais a adopción do seguinte acordo. Bueno, en este caso, como é obvio, non houve ditame da Comisión de Asuntos Xerais, por lo tanto é vamos, que se aproba sin ese ditame, non? Primeiro, solicitar a adhesión ao convenio entre a Xunta de Galicia e a FEGAN para a coordinación de actuacións no desenvolvemento do Programa Galego de Vixilancia e Control fronte a vespa asiática, a vespa velutina, en consecuencia manifestar a vontade do Concello de Miño de adherirse formal expresamente a todas e cada unha das cláusulas do convenio mencionado, asumindo as obrigas e compromisos derivados deste e con subxeición a todas elas. E segundo, facultar ao alcalde presidente para asinar o protocolo de adhesión ao convenio entre a Xunta de Galicia e a FEGAN para a coordinación de actuacións no desenvolvemento do Programa Galego de Vixilancia e Control fronte á vespa asiática, vespa velutina, e para realizar cantos actos e xestións sexan necesarios para o seu cumprimento. Bueno, isto, como sabedes, todos os anos continuar con ese acordo inicial do ano 2020, donde nos habíamos incorporado ese acordo entre a FEGAN e a Consellería, bueno, pues ahora é seguir con este tipo de convenio para seguir loitando contra a vespa asiática. A verdad, eu teño que dicir que funcionou hasta o de agora bastante ben, porque se vos lembrades, os que recordaredes fai 7 ou 8 anos, pois eran os medios propios, era a Protección Civil, incluso a veces había que chamar a unha persoa que había experimentada para combatir os nidos das vespa, metíanlle un petardo, e bueno, pois todo isto tal, non? E isto ahora, gracias a este sistema, este novo convenio, que eu creo que está funcionando bastante ben, aínda que ten apoio algo de Protección Civil, pero xa ven unha empresa que xa sabedes que existe un teléfono, que se chama directamente ese teléfono, cada veciño chama e xa eles mandan a alguén, pois combaten, destruyen o nido, ou a mellor o nido xa está morto e non teñen nada que facer e tal, non? Pero bueno, que está funcionando, eu quero dicir que está funcionando bastante ben e que a nos supón pois tamén unha garantía de seguridade, porque claro, chamas e automáticamente suelen vir ao mesmo día ou ao día seguinte xa, o sea que eso eu creo que é un avance positivo. Se queredes comentar algo, se non votamos entonces, bueno, pois votos a favor. Bueno, pois entón aprobamos todo por unanimidade tamén. E xa que non hai máis asuntos, simplemente correxir aquí o apartado este onde dice logo do ditame da Comisión de Asuntos Xerais, que xa non hai ditame da Comisión. Bueno, pois entón, moitas gracias, levantamos a sesión.